Ola, boas a todos, son o xadrecista Brais Martínez e nesta serie de vídeos, estes capítulos, imos facer unha revisión das xogadas máis maravillosas que nos deixou os campeonatos mundiais e tamén os torneos máis importantes que se disputaron ao longo do mundo durante os últimos 30, 40, 50 anos inclusive. Hoxe repasaremos unha das partidas máis enigmáticas e históricas do xadrez, que consistiu no ano 2016 en Nova York entre o ruso Sergei Karjakin e o número 1 do mundo Magnus Carlsen. Esta partida, a última dos desempates que chegaron tras 12 partidas, na que quedaron 6-6, foron 10 tablas e unha victoria para cada un, tanto para o ruso como para o noruego, e despois nos desempates foi unha auténtica locura. Comezou gañando o ruso e despois Magnus Carlsen deulle a volta con dúas victorias nas dúas seguintes rondas. Esta é a última partida que se xoga. Estamos nunha posición certamente complicada. O branco está bastante mellor, ten unha calidade máis e, polo tanto, as negras non queren cambiar esas damas que farían con esta xogada, pero elas non queren. Entón Karjakin o que fai é ameazar directamente un jaque mate en G2, na casilla G2. Pero Magnus Carlsen, consciente diso, encontra unha maxia no taboleiro e fai a increíble xogada torre C8. Unha xogada que dis, bueno, eu non creo que pase nada, pero a verdade que é completamente enigmática. Unha xogada que sacrifica basicamente a dama na seguinte para facer un xaque mate completamente belísimo. O que fai Karjakin nesta situación podía facer dúas xogadas, tanto cubrirse co alfil, que vai a ir precedido dun ataque brutal despois da captura do alfil e a entrada da torre en F7 con consecuencias fatais para o ruso, pero Karjakin, non consciente aínda do que se lle viña, fixo rei H7. E Magnus Carlsen aquí fai unha, para min, das mellores xogadas dos últimos tempos, unha xogada que é moi complicada vela e máis consciente das circunstancias que era. Estamos falando dun título mundial. Se Magnus Carlsen non encontra esa xogada, posiblemente vai aos desempates blitz e na blitz non pode xogar un campeonato do mundo sendo superior ao teu rival. Entón, ele encontra unha xogada que está feita para os máis grandes. Dama H6. Dama H6, unha xogada increíble de ver e que, bueno, todos os xadrecistas vimos porque é un xaque mate de Magnus Carlsen, pero que increíble. Neste momento, Karjakin rendiuse e a coroa do Campeonato Mundial do 2016 foi para Magnus Carlsen. E imos explicar esta xogada. É que o rei non pode tomar a dama. Por qué? Porque esta torre daría xaque mate. Pero vos dicides, bueno, pero se non teño por que tomar desa circunstancia. Neste caso, bueno, sería este mate. Que pasa se tomo de peón, como pensaredes moitos? Pois tamén hai jaque mate coa torre. Un jaque mate absolutamente precioso e digno de admirar e que Karjakin, a verdade é que con pouco tempo no reloxo, nin deu de conta. Entón, esta serie de 5 vídeos sobre xogadas enigmáticas continúa coa xornada 2, que vos desvelaremos pronto. Un saúdo.